Santiago Camba, xerente da área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras, presentou hoxe un balance positivo sobre a actividade e os tempos de acceso á asistencia programada nos 3 hospitais públicos da provincia durante 2024. Na súa comparecencia destacou que se logrou unha significativa redución dos tempos de espera en consultas, cirurxías e probas diagnósticas, comparado co ano anterior e especialmente con respecto ao primeiro semestre do 2024. Hai un incremento global das consultas non presenciales, aumentaron un 6,5%, o cual quer dicir que estamos evitando, na medida das nosas posibilidades, os desplazamentos innecesarios de pacientes. Eu estou convencido, e iso eu creo que se nota na sociedade, a maior coordinación ca atención primaria, con teleconsultas entre os profesionais dos centros de saúde e os hospitais de referencia, ganando moita resolutividade. No 2024 realizáronse un total de 21.881 intervencións cirúrxicas. O tempo medio de espera a finais de ano foi de 69,5 días de media. As especialidades con máis lista de espera son oftalmoloxía, cirurxía xeral e traumatoloxía, debido ao envellecemento poboacional. O total de consultas realizadas foi de 578.347, cun tempo medio de espera de 86,2 días, case 44 días menos que en 2023. Fixéronse 473.569 probas diagnósticas e terapéuticas. Cun incremento de número de probas e un alto impacto, sobre todo por o alto impacto que produxe o investimento en alta tecnoloxía. Por exemplo, en medicina nuclear fixéronse 1.044 estudios máis. As novas salas de hemodinámica permitíronos facer 691 novos procedimentos, co cual aumentamos un 342%, ademais dos novos mamógrafos, dos alineadores lineares de última xeneración, e o acceso a novas técnicas, evitando outros estudos diagnósticos ou desplazamentos fora da provincia de Ourense. As patoloxías graves teñen un acceso prioritario que levou a diagnosticar cancro nun período de 3 días e medio. Cumpriuse cos tempos máximos de resposta establecidos no decreto de garantías con demora cero en moitos casos. Os pacientes con cancro de colon, endometrio, mama, melanoma, pulmón, cabeza e pescozo, vexiga e próstata foron atendidos antes dun mes cunha resposta áxil e directa para o diagnóstico e tratamento.